Coñecer a historia e o patrimonio dos Ancares lucenses a través da veciñanza é o afán dos Andares, unha serie de 6 viaxes sonoras polos concellos de Baralla, Becerreá, Cervantes, Navia de Suarna e Pedrafita do Cebreiro. Os que escoiten estas audioguías pois poderán sentirse inmersos nos diferentes escenarios naturais, nos diferentes escenarios históricos da nosa terra, dende a Lagoa Maior de Pedrafita do Cebreiro ata o Castro de Santa María en Cervantes, pasando por infinidade de localizacións. A Deputación achegou 10.000 euros a este proxecto pioneiro que, a través de audiopaseos, difunde o valor patrimonial e humano da montaña de Lugo, combinando arte, cultura e turismo. O espírito deste proxecto concorda plenamente cun dos eixos principais da acción do Goberno da Deputación de Lugo, porque nós apostamos por un modelo de turismo de calidade, un modelo de turismo sostible, un modelo de turismo non masificado, de experiencias, desestacionalizado e, sobre todo, un modelo de turismo en grupo reducido. Os Andares é unha obra artística que une un itinerario e unha pista de audio que che vai indicando por onde tes que ir. É unha ferramenta turística que fomenta pois iso, un turismo sostible, un turismo que se interese en profundizar no territorio que visita. Cada capítulo está escrito por unha dramaturga galega, inclúe ficción sonora, entrevistas coa veciñanza e música orixinal. Fixémonos cun arquivo tan potente e tan interesantísimo de historias de vida, de recordos, de xente que nos abriu a porta das súas casas, das súas lembranzas, que era como moi difícil, ten que sair isto, pero son 45 minutos cada paseo, hai que seleccionar. Desfrutar destes Andares é doado. Entrando na web osandares.com ou desde os códigos QR que se atopan ao inicio de cada paseo. Desde aí poderás acceder aos 6 capítulos e as instruccións para cada un, que son moi sinxelas. As audioguías están dispoñibles en galego, castelán e inglés. Os mellores auriculares que teñas e calzado adecuado.